Bueno, bos días. Empezamos rematado a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da Conselleira de Facenda, responsable da función pública da Comunidade Autónoma. Hoxe aprobamos a oferta de emprego público correspondente ao ano 2025. É un decreto que aproba esta oferta de emprego público e que convoca 1.103 prazas para traballar na Administración da Xunta de Galicia. Desas 1.103, 803 son de acceso libre e as outras 300 de promoción interna. Ademais, hai unha reserva para persoas con discapacidade, un turno restrinxido de casi o 12%, 11,8%, que está por riba sensiblemente do que establece a legislación como reserva mínima, que é dun 7%, no noso caso é casi dun 12%. Por darlles algún detalle máis desta oferta de emprego público, das 800 de acceso libre, 138 son para reforzar o servizo de prevención e defensa contra os lumes. Destas 138, 124 son para prazas de bombeiros e 14 para xefes de brigada. 160 para persoal de limpieza e cociña, sigo no turno libre, 130 corpos administrativos, 108 coidadores, casi todos para centros escolares, para alumnos con necesidades educativas especiais, 60 para persoal subalterno, 50 técnicos de xestión ambiental e despois o resto, xa son poucas, para letrados ou postos na área de finanzas, ata completar as 800. E das de promoción interna, 153 corpo auxiliar C2, 75 corpo administrativo C1, 50 corpo de xestión A2, 20 para corpo superior A1. E así, despois, algunha, por exemplo, dúas para inspectores de consumo, así hasta completar as 300. E volvemos a aplicar a taxa máxima de reposición que permite a legislación básica estatal, é dicir, imos ao límite na convocatoria de novas plazas. Sigo no ámbito do persoal funcionario. Este acordo refírese ao persoal funcionario que traballa na Administración de Xustiza e que é competencia da Xunta de Galicia, que son todos menos, como saben, xuíces, fiscais e letrados da Administración de Xustiza. Bueno, hoxe acordamos destinar 7,5 millóns de euros a pagar durante os próximos 3 anos para mellorar a retribución dos empregados de xustiza, para sufragar as novas funcións que teñen que asumir a partir da Lei Estatal de Eficiencia do Servizo de Xustiza. Aquí quero remarcar unha cousa. Son novas obrigas que establecen para estos funcionarios unha lei estatal, pero que ten unha repercusión directa en quen ten que aboar as nóminas, que son as comunidades autónomas que temos transferidas esas competencias, e se produce unha vez máis sin prácticamente ningunha transferencia de fondos por parte do Estado para asumir as cuantías derivadas das novas obrigacións que impón unha lei estatal e, polo tanto, é a Xunta de Galicia que ten que asumir na súa práctica totalidade estes 7,5 millóns de euros. Hai moitas novidades e novas funcións que implica esta lei. Por exemplo, unha das máis novidosas é que os xulgados de paz se convirten en oficinas de xustiza, amplían os seus servicios actuais e isto, lóxicamente, redunda na comodidade de moitas persoas que antes tiñan para facer moitos trámites relacionados coa Administración de Xustiza desplazarse aos xulgados ordinarios e agora van poder facelos con estas novas funcións que asumen nas xulgados de paz que están en todos os concellos e, polo tanto, sobre todo para a xente que vive no rural, é unha mellora moi sensible. Este acordo, esta 7,5 millóns de euros en 3 anos, ven logo dun acordo cos sindicatos no proceso de reorganización, e adaptación da estrutura xudicial ás obrigas desta nova lei estatal, insisto, que ven prácticamente sin fondos e ten que ser asumido pola comunidade autónoma. Cambio política social, acabamos de celebrar hai poucos días o Día contra a Violencia Machista e hoxe volvemos a renovar unhas axudas que a día de hoxe, dende hai moitos anos, a Comunidade Autónoma de Galicia é a única que as mantén, esas axudas económicas directas ás vítimas de violencia machista para promover a súa autonomía e que teñan nos primeiros momentos, sobre todo, unha axuda económica para rachar coa súa vida e coa súa convivencia co maltratador. Hoxe, polo tanto, démoslle o visto e prace a destinar 5,4 millóns de euros a unha nova edición das axudas mensuais ás vítimas de violencia machista. Son unhas axudas, dependendo das circunstancias de cada muller, entre 200 e 800 euros ao mes durante un ano, e por darlles, estas serían as axudas do ano que vén, no que levamos deste 2025, 600 mulleres foron beneficiarias destas axudas por ser vítimas de malos tratos, de explotación sexual ou de trata. Cambio de acordo de consellería, varios acordos da Consellería de Cultura. O primeiro é e en recoñecemento da figura dun dos arquitectos galegos máis importantes do século XX, o porriñés Antonio Palacios, que é autor de obras emblemáticas tanto en Madrid, o Palacio de Cibeles, o Círculo de Belas Artes, e tamén aquí en Galicia, a propia Casa Consistorial de Porriño, o Templo da Veracruz no Carballiño, un dos arquitectos, sen dúbida, máis importantes a nivel nacional e incluso europeo no século XX, do Concello de Porriño, onde xa ten unha sala de exposicións, e agora o que facemos é destinar un convenio co Concello de Porriño 140.000 euros para que nun local contiguo onde está a sala de exposicións poidan convertelo en museo dedicado de xeito permanente a Antonio Palacios. Estos 140.000 euros son para actuar na fachada cristalada, no sistema de illamento, na iluminación, acondicionar esta sala contigua para darlle xa a condición de museo ao que era unha sala de exposicións. Outro acordo de cultura, hoxe acordamos integrar a colección Vicente Risco, que xestiona a fundación que leva o nome deste autor, no sistema galego de centros museísticos. Son documentos e pezas da súa obra plástica, ahora mismo están na casa familiar de Allariz, hai documentos dos traballos que ten na súa faceta académica, política, xornalística e tamén obra plástica. Todo isto custodiaba a familia, obra plástica, e, polo tanto, ahora quedan integrados no sistema galego de centros museísticos. Xa son 95 con esta integración e, polo tanto, poden acceder ás axudas públicas e traballar en rede co resto dos centros e conxuntos de obras integradas neste sistema de museos de Galicia. E outro acordo, son tres, da Consellería de Cultura. Hoxe aprobamos destinar ao redor dun millón de euros para convocar 70 bolsas de formación en museos, bibliotecas e arquivos galegos. Son estadías que poden prolongarse ata 13 meses para aprender os labores propios para traballar nestas instalacións. Son 33 bolsas para bibliotecas, 18 para arquivos e 18 para traballar en museos. Xa levamos uns cantos anos, teñen moitísima aceptación esta posibilidade con estas bolsas de adquirir unha formación práctica. Dende o ano 2020, casi 2.000 persoas se beneficiaron, fomos incrementando. A convocatoria deste ano supón un 24% ante o número de solicitudes respecto dos anos anteriores. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe aprobamos destinar 2,1 millóns de euros para asinar convenios con concellos que desexen recuperar, poñer en valor as contornas fluviais dos ríos que pasen polos seus termos municipais. Por lo tanto, o que queremos é protexer os ecosistemas acuáticos deses ríos e tamén fomentar a habilitación de espazos de disfrute, de lecer na contorna dos ríos, cumprindo todas as normativas e todos os requerimentos. Por lo tanto, 2,1 millóns de euros para ir facendo convenios cos concellos que desexen facer este tipo de obras. Hai algúns asinados co Concello de Boimorto, Valga, Frades, Salama, e o que queremos é estendelo a máis concellos, e por eso aprobamos esta cantidad de 2,1 millóns de euros que, insisto, se irá desglosando a través de convenios con diferentes concellos. Sigo en infraestructuras, pero a proposta da Consellería de Vivenda, acordamos destinar 3,6 millóns de euros para seguir reforzando o firme de estradas autonómicas que necesitan estas intervencións máis en profundidade fora. Recordan que xa no Consello pasado, me parece que era, xa traíamos obras nalgunhas estradas autonómicas e ahora traemos novamente en tres estradas que pasan polos concellos da Estrada e da Golada, 3,6 millóns de euros para obras de reacondicionamento e reforzo dos firmes, e rehabilitar a capa de rodaxe en total son 33 quilómetros nestas tres vías, e a intención é licitalas no primeiro semestre do ano 2026. e terían un ano para poder executarse as tres, creo que xa o dixen, de titularidade autonómica. Paso ao sector primario, a proposta da Consellería de Medio Rural, hoxe autorizamos investir 2,3 millóns de euros en achegas para seguir apoiando as chamadas agrupacións de defensa sanitaria gandeira que traballan, colaboran coa Xunta de Galicia na prevención e control de enfermidades nas granxas galegas. Neste momento, tema especialmente importante e sensible, polo tanto, destinamos 2,3 millóns de euros, pois, sobre todo para os gastos dos veterinarios que traballan nestas agrupacións e do material que é necesario para os controis e revisións que estes profesionais fan nas explotacións gandeiras. Sigo no sector primario, pero paso á Consellería do Mar. Hoxe acordamos, hai varios acordos da Consellería do Mar, lanzar unha convocatoria de axudas para promover proxectos dirixidos á mellora da xestión e conservación dos bancos marisqueiros. Son casi 2 millóns de euros, algo máis de 1.900.000 euros, e os destinatarios serán cofradías de pescadores, organizacións de productores, pois para proxectos que busquen recuperación do hábitat mariño, mellora da xestión dos recursos marisqueiros, reducción da contaminación e eliminación de especies invasoras. E tamén a proposta da Consellería do Mar, hoxe acordamos destinar 18 millóns de euros nun período de 3 anos, 26, 27 e 28, para apoiar a través dos GALP, dos grupos de acción local do sector pesqueiro que existen en varias localidades de Galicia, apoiar proxectos que busquen dinamizar estas zonas costeiras, pois para xerar emprego, garantir a remuda xeracional de negocios que se estén funcionando, promover a economía azul, poñer en valor tamén o patrimonio cultural marítimo. Os destinatarios son empresas, cofradía de pescadores ou entidades que traballen nos entornos das localidades costeiras. Xa digo, 18 millóns de euros en 3 anos, 26, 27 e 28. A proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos unha nova declaración de proxecto industrial estratéxico. Isto non é neste caso non é unha nova industria, é unha ampliación dunha que xa existe. Estou falando da fábrica de fariñas proteicas que a empresa Alfa Progal, unha empresa biotecnolóxica, ten no Concello Lucense de Palas de Rei. Ademais, é un proxecto moi innovador, adícase á cría e engorde de larvas de moscas destinadas a produtos que teñen uso na agricultura e na alimentación animal. Un investimento importante, ampliación máis de 100 millóns de euros, para multiplicar ata por 5 veces a produción actual desta empresa biotecnolóxica, que xa digo está en funcionamento ahora mismo no Concello de Palas de Rei, e a creación de postos de traballo se estima en algo máis de 100 postos de traballo, o que vai supoñer ampliación, e despois desta declaración como proxecto industrial estratéxico, a previsión da empresa é comenzar antes de que remate o primeiro semestre do ano que vén, estas obras de ampliación. Cambio de paso á Consellería de Emprego ahora, acordamos, a proposta desta Consellería, destinar 8,5 millóns de euros a impulsar as chamadas formacións á demanda, coa intención de chegar a casi 3.000, 2.800 traballadores desempregados. Que son a formación á demanda? Pois aquela que nos piden as empresas, normalmente para atender máis picos de produción ou para lanzar unha nova liña, e, polo tanto, necesitan que incorporar persoal e necesitan que, ademais, que ese persoal teña unha formación e unha formación específica para a actividade que van desenvolver nesa empresa. Polo tanto, os destinatarios son as empresas, os clústeres ou os centros acreditados para impartir esa formación específica que demandan estas empresas concretas. Estas axudas que concede a Xunta de Galicia exixen que entre un 40 mínimo e un 60% do alumnado quede despois contratado cando remate esa formación, formación ademais presencial en todos os casos, casi sempre, en moitos casos nas empresas ou nas aulas dos clústeres, e poden ser de longa duración ou tamén, cada vez máis, microformacións para necesidades puntuais das empresas que necesitan ampliar as súas plantillas que ese persoal teña unha formación específica. Sigo na Consellería de Emprego, hoxe démoslle un novo acordo, aprobamos, démoslle luz verde a incrementar nun 40%, e ahora explico a razón, as axudas ou as cantidades que destinamos para que os concellos poidan contratar a persoal en situación de desemprego e para adicalos nesta ocasión a traballar no ámbito da prevención do lume. Son 20 millóns de euros, un 40% máis que en ocasións anteriores, e este persoal vaise encargar basicamente, de acordo co que anunciamos na comparecencia despois dos lumes deste verán, a tarefas de prevención e de limpieza de faixas. E, polo tanto, esta é unha das medidas para apoiar os concellos nesa competencia que lles corresponde, pero que decíamos que é necesario ter un apoio económico da Xunta de Galicia para poder afrontala. Polo tanto, 20 millóns de euros, un 40% máis que en edicións anteriores, e a intención é que ao redor dun milleiro de persoas desempregadas se poidan ser contratadas a través destas axudas, contratos de 9 meses, e para chegar ao redor, calculamos, pois, o número pode chegar a 300 concellos, dado que esta é unha obriga, que é unha necesidade de limpeza que teñen prácticamente todos. Os municipios que teñan máis de 1.500 hectáreas de faixas secundarias terán máis fondos para contratar, lóxicamente, máis cantidade que limpiar e, polo tanto, máis axuda. E estos poderán recibir axudas para contratar ata 5 persoas en labores de limpeza e dúas que ademais fagan un traballo de coordinación, é dicir, ata 7 persoas con máis de 1.500 hectáreas de faixas secundarias a limpar, e tamén os concellos afectados pola vaga de lumes do pasado verán terán a garantía de que, como mínimo, poderán contratar, se o desexan, o mesmo número de traballadores que contrataron na edición anterior, se que fixeron contrato, que moitos o fixeron. Cambio de acordo, neste caso non é un acordo, é un informe do que deu conta a Consellería de Facenda, unha boa nova que demostra ou sigue demostrando, amosando a boa saúde orzamentaria e financieira da Comunidade Autónoma de Galicia. O que deu conta a Consellería de Facenda é que as dúas principais empresas, compañías de cualificación crediticia, que son Moody's e Standard and Poor's, elevan para ben a categoría, a solvencia crediticia da Xunta de Galicia, que tanto como avaliar a capacidade de pago que ten respecto das débedas que contraiga. Isto ten moita importancia porque estas cualificacións son as que teñen en conta basicamente as entidades financeiras á hora de concederlle crédito ás comunidades autónomas e para avaliar a capacidade e o risco que hai agora das devolucións e, polo tanto, canto menos risco, mellores condicións se poden obter cando se solicita un préstamo. A cualificación, que as dúas coinciden, ademais, tanto Moody's, insisto, como Standard and Poor's, elevándonos a cualificación, nos sitúa entre as comunidades autónomas máis fiables. Estábamos en nivel A e pasamos ao nivel A plus. Polo tanto, estamos nunha cualificación que a día de hoxe solo teñen outras dúas comunidades autónomas máis en España, que son Canarias e Cantabria. Agora se une Galicia a esta cualificación A plus, que lóxicamente vai ter unha repercusión positiva á hora de obter mellores condiciones de financiamento, menor cantidad a pagar de intereses cando se soliciten algún tipo de operación financieira de endebedamento. Cambio de consellería de acordos, seguimos, como prácticamente todos os consellos, con acordos para cumplir o compromiso de doblar o parque público de vivendas. Hoxe, como outras ocasións, é un doble acordo. Aceptamos a cesión a título gratuito de parcelas para a construcción de vivenda pública. Este acordo se refire, aceptamos unha cesión que fai o Concello de Bueu para construir 21 vivendas de promoción pública, donde a Xunta investirá 4 millóns de euros. Son tres parcelas, en realidade, as da cesión, na zona das Lagoas, insisto, en Bueu, e decía que un doble acordo. Aceptamos a cesión e ao mesmo tempo xa autorizamos a licitación do proxecto de obras que, en canto este redactado, dará lugar á licitación das obras para dispoñer de 21 vivendas máis. Co Concello de Bueu xa son 13 os concellos que están nesta liña de colaboración coa Xunta de Galicia, consistente en ceder a título gratuito parcelas edificables para que a Xunta de Galicia faga vivendas de promoción pública sobre ese chan. Penúltimo acordo, a proposta da Consellería de Educación dentro do compromiso que creo que levamos amosando xa en moitos acordos que aproba o Consello de seguir apostando polo I+D+I, I+G+I, como nos gusta chamalo, investigación con selo galego. Outro acordo que nos sigue situando, sen ningunha dúbida, en criterios cualitativos e tamén cuantitativos, no grupo cabeceiro de dúas, tres comunidades autónomas que máis apostan pola ciencia e polo investimento e pola retención de talento en Galicia. Aparte do despliegue que faremos a partir do mes de xaneiro da Fundación Galtia e dos seus traballos para atraer talento investigador, seguimos traballando para reter o que xa está traballando, o que se está investigando e facendo o seu labor en Galicia. Por lo tanto, hoxe, a esto se refire este acordo, acordamos destinar 64 millóns de euros para apoiar a 448 grupos de investigación que están desenvolvendo o seu labor en Galicia e impulsar, sufragar 175 contratos, tanto predoutorais como doutorais, a investigadores galegos. Facedes un pequeno desglose, os 117, 235 contratos, 117 son, como decía, para persoal predoutoral, investigadores que están na súa etapa inicial. Destinamos 15 millóns de euros, 12,4 para investigadores predoutorais que van traballar nas universidades e nos centros de investigación públicos galegos, e 2,5 millóns de euros, unha liña especial, van ser 15 contratos predoutorais tamén para investigadores que estean en empresas, ou en centros tecnolóxicos que existan en Galicia, aínda que dependan de empresas, tamén teñen esta axuda da Xunta de Galicia. Despois hai 20 millóns de euros para contratos posdoutorais, 73 contratos posdoutorais, é dicir, xente que xa leva tempo investigando, sigue tendo a axuda da Xunta de Galicia, e 29 millóns de euros serán achegas para, decía, aparte destes contratos doutorais e predoutorais, para os grupos de investigación que están traballando en Galicia. 448 grupos, os máis competitivos, terán 29 millóns de euros de axuda da Xunta de Galicia. Por lo tanto, a ciencia e futuro seguimos apostando clarísimamente, e creo que esta acordo de 64 millóns de euros o amosa claramente. E último acordo, explicará o Conselleiro de Cultura máis polo miúdo, ten que ver cun paso creo que moi importante respecto ao emblemático edificio situado en Vigo, o Teatro Cine Fraga, no que, como xa coñecen, a Xunta e a Diputación de Pontevedra acordaron hai un tempo traballar conxuntamente, adquirilo, hubo un primeiro acordo para a súa adquisición hai un ano, e agora toca, despois de todo o traballo que xa se veu facendo, dar o paso definitivo de poder executar as obras necesarias para esta nova etapa do Teatro Cine Fraga, xa, do Teatro Cine Fraga, perdón. Xa está elaborado o plan de usos, que ademais tivo durante o período en que solicitamos moitísimas achegas da cidadanía en xeral, de entidades culturais de todo tipo en Vigo e na súa zona, e xa está en marcha visitas guiadas para que a xente poida coñecer o edificio antes de que empecen as obras, e agora damos un paso moi importante, aprobamos un convenio coa Diputación de Pontevedra, que vai supoñer que se destinen casi 21 millóns de euros, 20,8 millóns de euros, para a rehabilitación do Teatro Cine Fraga en Vigo, de acordo co plan de usos vixente. A Xunta vai achegar o 51% do custe, 10,6 millóns de euros, e a Diputación o 49% restante, e a previsión é poder licitar no primeiro semestre, a mediados do primeiro semestre, perdón, a mediados do ano que vén, se pode ser antes de que remate o primeiro semestre, as obras por importe de 20,8 millóns de euros e cumprir ese obxectivo de convertir o Teatro Fraga de Vigo nun centro cultural referente en todo o noroeste peninsular. Pero para darlle máis detalles, dou a palabra ao Conselleiro de Cultura. Que tal? Moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias, presidente. Bueno, ademais agradezo especialmente hoxe poder estar aquí porque, como ben saben, esta fin de semana se desarrollou a Feira da Cultura Galega, Culturgal, na que, bueno, acreditamos o gran momento, o extraordinario momento que está a vivir o ecosistema cultural galego, cun apoio decidido por parte da Xunta de Galicia, non só aos proxectos culturais, sino tamén ás propias infraestructuras que fan posible que se desenvolvan toda esa actividade, esa inxente, esa importante actividade cultural que temos en Galicia. E como mostra dese compromiso, pois hoxe traemos este acordo que, bueno, pois ven a acreditar que a Xunta de Galicia sigue tendo dentro das súas prioridades a potenciación, o impulso dos proxectos que teñen que ver coa nosa cultura. Como ben saben, e dixo o presidente, en xullo do ano pasado adquirimos entre a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia ese de feito conxunto edificio do Teatro Cine Fraga, e o obxectivo claro desta compra era devolver á cidadanía de Vigo un edificio emblemático da cidade despois de máis de 20 anos sen actividade. Como ben decía o presidente, no marco desa liña de traballo iniciamos nese ano 2024 e hoxe damos un paso máis no Consello da Xunta para autorizar a sinatura do convenio entre a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia para levar a cabo as obras de execución. Me alegra especialmente que este asunto se destaque no Consello, porque este non é un proxecto só pensado para Vigo, este é un proxecto estratéxico, é un proxecto pensado en clave de país, é un proxecto pensado en grande, en contra a veces dese minifundismo, desas luces cortas que observamos en determinadas administracións. Trátase dun acordo ni máis ni menos que de 20,8 millóns de euros que vai a permitir rematar este ambicioso proxecto que se iniciou alá polo ano 2007 polo arquitecto César Portela, e desta cantidade, como decía o presidente, a Xunta de Galicia asumirá o 51% do investimento. Destinaremos en torno a 10,6 millóns de euros para que todos os vigueses, as viguesas, os galegos e as galegas poidan volver a gozar deste espazo que é unha memoria, parte da memoria colectiva de Vigo e de Galicia. É unha gran nova coa que estamos cada vez máis pretos de dotar a esta cidade, a cidade de Vigo, dese gran centro cultural de referencia do que tan necesitado estaba e que seguro, estamos convencidos que será pioneiro non só en Galicia, senón tamén no norte de España. É un proxecto que, como ben coñecen vostedes, soñou no seu momento Isaac Fraga, cando alá por mediados do século pasado quixo convertir Vigo na zona, na cidade máis relevante no ámbito audiovisual. Aquel era convertir o Teatro Cine Fraga no mellor cine de Galicia e seguramente un dos mellores de España. Co paso do tempo, o Fraga converteuse nese gran espacio de referencia para a cidade e, sin lugar a dúbidas, eu creo que non hai ningún tipo de discusión en este tema, é o espazo da cidade de Vigo que é capaz de aglutinar as mellores e as maiores recordos de tantas xeracións e que representa un verdadeiro símbolo do patrimonio colectivo de Galicia. Este sentimento é o que nos convenceu no seu momento para que o Teatro Cine Fraga tiña que ser máis alá deste edificio e que este inmoble tiña que voltar á memoria, da memoria colectiva ao patrimonio material de todos os vigueses e de todas as galegas. Con ese fin, a Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra comezamos a traballar neste proxecto que dende Vigo se proxecta cara a toda Galicia. Un proxecto que ademais cumpra con ese obxectivo de cando Isaac Fraga soñou en convertilo nun referente do noroeste peninsular. Con este proxecto, como dixen antes, daremos continuidade ás obras xa executadas nun proxecto orixinal no ano 2007 levadas a cabo por César Portela, que é o propietario intelectual do proxecto e, polo tanto, a Xunta de Galicia, xa fai uns meses, adxudicou por exclusividade a redacción do proxecto básico e de execución, así como a dirección de obra a este arquitecto pontevedrés. Deste xeito, a rehabilitación vai a ter por obxecto respectar a intervención orixinal creada por César Portela e unha actuación que vai a supoñer unha inversión en máis de 7.000 metros cuadrados e que, como decía antes, convertirá este edificio nese gran epicentro cultural. O obxectivo é recuperar este edificio coa implicación dos vigueses, tamén o anticipou o propio presidente, e ese foi o motivo de que fixemos un exitoso proceso participativo no que tuveron a posibilidade, tuveron a voz e escoitamos a veciñanza, as distintas asociacións e a totalidade das entidades culturais, e que concluiu coa presentación dese plan de usos para o futuro do Teatro Fraga en menos de un ano. O resultado do traballo foi unha compilación importante de achegas realmente valiosas que terán en conta principalmente na futura programación, tanto escénica, musical, audiovisual ou literaria que se vai a desenvolver nese espazo. Ademais, tamén, frouto destas aportacións recibidas, apostaremos para que o Teatro Fraga funcione como un elemento cultural arquitectónico flexible e polivalente que favoreza tamén a produción e experimentación a través de obradoiros, residencias artísticas, laboratorios de ideas, vencelladas ás artes musicais, audiovisuais ou literarias. E ademais tamén no marco deste compromiso, temos a obriga de implicar a cidadanía en todo o proceso e o pasado mes de outubro puxemos en marcha ese plan de visitas guiadas para que as persoas que puideran estar interesadas, que puideran recuperar esa memoria colectiva, puidesen achegarse a coñecer mellor ese emblemático edificio. Comezamos con estas visitas guiadas o pasado día 15 de outubro e tendo en conta a enorme, extraordinaria acollida que tivo na cidadanía de Vigo, decidimos aumentala a 2 días por semana, os mércores e os sábados. Ata día de hoxe foron máis de 500 persoas as que xa visitaron o Teatro Fraga e temos solicitadas ata o inicio das obras máis de 1.500 solicitudes que xa están programadas para os próximos meses e que faremos, como dixen antes, e abriremos as portas a esas 1.500 persoas que están pendientes todavía ata o inicio das obras que, como apuntaba o presidente, esperemos poder lanzar esa licitación a mediados do ano 2016. Agora, coa sinatura deste convenio, este proxecto colle realmente a velocidade de cruceiro necesaria. Os seguintes pasos serán, e o noso compromiso é ter recibido por parte do estudio de César Portela o proxecto básico antes de que remate este ano, polo tanto, neste mes de decembro, e a presentación do proxecto de execución antes da finalización do primeiro trimestre do ano 2026, o que nos vai a permitir cumplir con ese obxectivo de lanzar a licitación da propia obra no entorno de mediados do ano 2026, con un plazo de execución das obras que estimamos que será en torno a os 30 meses. Con esto damos un paso decisivo, un paso fundamental nun proxecto que nos permitirá impulsar e incentivar o talento cultural desta cidade, non só da cidade de Vigo, sino de toda Galicia, que ás veces notamos carente deste tipo de proxectos. Un proxecto que pon de manifesto o compromiso claro do Goberno galego con Vigo, pero que non é o único que a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude está levando a cabo nesta cidade. Quero lembrar que, por exemplo, estamos traballando xunto coa Consellería de Vivenda nese esforzo de duplicar o parque de vivenda, de facer os aloxamentos compartidos, por exemplo, ese proxecto de aloxamentos compartidos na zona de Navia, ou tamén ese compromiso que vai acompañado nos orzamentos do ano 2026 para crear unha nova residencia xuvenil na zona do Ofimático, tamén en Vigo, ou ese compromiso tamén dos traballos para ampliar o espacio expositivo do Museo do Mar de Galicia. Creo que isto é unha mostra clara, unha aposta decidida, un resumo do que, en contraposición de algúns relatos, demostra con feitos acreditados que a Xunta de Galicia sí aposta por Vigo, que a Xunta sí inviste en Vigo e que a Xunta sí está comprometida de verdade cos vigueses e as viguesas. Creo que é a mellor mostra dese compromiso necesario, fundamental para unha cidade como a cidade de Vigo, pero que ademais trascende do ámbito territorial desta cidade e se proxecta tamén con un proxecto como Teatro Cinefraga o resto de Galicia. Non teño ningunha cuestión máis que destacar, non sei se hai algunha pregunta ou se non despois do presidente, pois, de resposta a algunha cuestión que teña. A min. Moi ben. Creo que non hai ningunha, presidente. Non, lo digo, se preguntan primeiro ao presidente, pois a min. Moi ben, moitas gracias. Bos días, presidente. Teña dúas cuestións. A primeira, vostede asistiu en Madrid a unha manifestación dende o goberno galego. Teñen reiterado que as mobilizacións aquí en Galicia responden ás ordes dos coronéis da UPG para ax'itar a rúa. Non sei se entón se están facendo en Madrid o mesmo que critican aquí. E por outra banda, o Consello de Goberno da USC aprazaba a votación do acordo para a descentralización de medicina. Dende a Coruña din que retoman a súa idea de implantar. Non sei se dan xa na Xunta por roto ese acordo, ese pacto. Gracias. Sí. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, efectivamente, son manifestacións, son nun caso noutro, outra cousa son os condicionantes. Eu non fun a esa manifestación para despois decir que opinan de que eu fora, de que as esa manifestación. Fun, e foi moitísima xente, para dicir algo que eu creo que está no convencemento de moitísimas persoas, non, desde logo non só votantes do Partido Popular, que tamén. Estou seguro que moitas persoas do Partido Socialista pensan que esta situación é insostible xa, que non dá máis de sí. Un caso de corrupción casi diario, un goberno paralizado, teño dito moitas veces, ademais é que percíbese clarísimamente cando queres falar con algún ministerio, que agora mesmo, xa non digo o presidente, ese por suposto, pero os ministros e ministras, a maioría están sempre pendentes de como contrarrestar o último escándalo que se sabe, así non se pode seguir, é o que estábamos dicindo alí con pleno convencemento. Estou seguro que a xente, incluso os que votaron a Pedro Sánchez, non quería un goberno para que estiveramos así, senón é que o ten facilísimo o presidente do goberno, que convoque eleccións e que lles pregunte. E iso foi o que fomos dicir, dende logo, en completa liberdade, pensando que esa é a mensaxe que hai que transmitir e a que necesita agora mesmo Galicia e o resto de España. E respecto a pregunta da Facultade de Medicina, mire, eu agardo, sinceramente, saben cal é a nosa postura e o noso convencemento que é moito mellor unha facultade para toda Galicia, enraizada en toda Galicia e pensada para toda Galicia, unha gran facultade galega de Medicina, que ter tres facultades pequenas. Por lo tanto, eu agardo que a Facultade de Medicina de Santiago, a universidade, arranxe ou chegue a un acordo entre eles mesmos sobre as discrepancias que poidan ter sobre a proposta na que as tres universidades estaban de acordo. A Universidade de Coruña estivo de acordo, a Universidade de Vigo ten unha reunión esta tarde, pero a toda agora teño moitas veces ensalzado o comportamento do reitor especialmente, de non ceder a ningún tipo de presión e facer aquelo que cree que é mellor non só para a súa universidade, senón sobre todo para Galicia, e, por tanto, agardo que sexa así. Se non é así, pois o outro camiño é tres facultades pequenas frente a unha facultade grande, potente e que represente a toda Galicia funcionando do xeito descentralizado que nós propusimos. Agardo que isto poida ser posible. Bo día, presidente. Dúas cuestións. A primeira é respecto á condena que se conoceu a semana pasada a Norberto Uzal, que no seu día fora director xeral da Xunta. É certo que se condena por fraude nunha cuestión na que non tiña nada que ver ca Xunta, pero a miña pregunta é, á vista desto, si confía na xestión que el fixo á fronte da Xunta cando tiña responsabilidades como alto cargo ou si pensa en investigar esa xestión. E a segunda cuestión, referida ao que preguntaba antes o compañeiro de Medicina, é, desde a Xunta pensan, non sei, ter ao mellor unha actitude máis proactiva e convocar as universidades a unha nova reunión para intentar, bueno, evaluar o estado de pacto, como se pode seguir adiante co acordo ou non, etcétera. Grazas. Sí, respecto á primeira pregunta, bueno, vostede mesmo decía, hai casi 13 anos, máis de 12 anos, que xa non traballan Norberto Uzal na Xunta de Galicia. É certo que foi alto cargo no seu momento e é certo que as cuestións polas que agora tivo esta condena penal non teñen absolutamente nada que ver cos seus labores na Xunta de Galicia. Eu, de logo, mentras foi director xeral, non teño a percepción, nin a tuve naquel momento, que fixera nada en contra de ningunha normativa e, polo tanto, non vexo razones, sinceiramente, para, ia dicir tantos anos despois, no, para revisar o labor dunha persoa que está condenada por cousas que non teñen absolutamente nada que ver coas súas funcións mentras traballou na Xunta de Galicia. Respecto á segunda pregunta, bueno, nós, lóxicamente, estamos en contacto, seguimos falando coas diferentes universidades, cos seus reitores. En todo caso, ao final isto é unha decisión. Volvo a dicir, coñecen a postura, o traballo que fixo a Xunta de Galicia, a nosa opinión sobre cal, acabo de expresala, no? Cal sería o mellor desenlace, e, polo tanto, agora a quen lle corresponde tomar a decisión final, é certo, é as respectivas universidades, e especialmente a Facultade de Medicina de Santiago, que foi quen a última hora manifestou todas estas discrepancias que eu agardo que se arranxen, sinceiramente, pero é algo que teñen que ter eles. A opción é ou unha facultade grande en toda Galicia de xeito descentralizado ou tres facultades pequenas que en ningún caso poderían ser a gran facultade galega que a Xunta estaba defendendo. Boa tarde. Quérolle preguntar sobre dous asuntos. Un deles, vou insistir no asunto da manifestación de onte en Madrid. Vostede fala de que hai condicionantes para unhas manifestacións e outras. Onde marca vostede entón a liña? Cal é o criterio para considerar se unha intenta algarada ou non intenta algarada? E, por outra banda, quérolle preguntar polo nivel de preocupación que hai na Xunta sobre a situación actual en Sargadelos e se pensa en algunha situación intervir e tomar o control da empresa. Gracias. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, eu teño, efectivamente, falado da algarada moitas veces, eu me refiro ás mesmas expresións dos que promoven esta algarada, que din que é o camiño para conseguir os seus obxectivos laborais, políticos, que o que hai que facer é crear clima de tensión, crear clima de enfrentamento e estar instalado permanentemente nese clima. Son os que despois, en moitos casos, convocan as manifestacións. Na manifestación de onte, vostede non vería ningunha desas intencións, dende logo non a vin, estuven alí, máis ben ao contrario, manifestar de xeito absolutamente pacífico e ordenado que esta situación é insostible e, polo tanto, por eso estábamos alí. Respecto á segunda pregunta, mire, primeiro decir que entendo perfectamente, nos sucede tamén, a mí tamén, o estado casi de estupefacción das persoas que traballan en Sargadelos e, dende logo, de preocupación polos últimos acontecementos nunha marca a que toda Galicia creo que lle ten un especial cariño, un especial aprecio. Por lo tanto, non se pode seguir nesta situación. Eu agardo, respostaba unha pregunta sobre esta cuestión, creo que era o venres pasado, que a situación creo que é o mellor que se solucione dun xeito, por así dicilo, como foi outra vez, volvendo á normalidade e traballando con esa normalidade coa que se traballou durante estes últimos meses. Se isto non acontece, e ademais creo que ten que acontecer de forma inmediata, porque a fábrica hoxe estaba pechada, somos autoridade laboral, o decía tamén o outro día, o venres, e, polo tanto, tomaremos as medidas que correspondan se non se volve a retomar a actividade con normalidade e de xeito inmediato. Bos días, presidente. Queríalle preguntar tamén pola manifestación de onte, pero pola que houbo en Ferrol. Non sei que conclusión saca da asistencia que houbo e que pensa que debería facer o goberno á vista da convocatoria. E logo tamén preguntarlle polas competencias, pola negociación de competencias co Estado. Non sei en que estado está, se houbo alguna novidade, e se non se produce ningunha novidade, pois que pode facer a Xunta. Gracias. Bueno, si, como vin, bueno, eu estaba en Madrid, como saben, pero polo que vin nos medios de comunicación foi unha manifestación moi numerosa, la de Ferrol, e me dá a sensación que é moi transversal. Eu creo que é un sentimento unánime, por suposto, da cidade de Ferrol e da comarca de Ferrolterra, pero tamén de toda Galicia. O teñen escoitado decir moitas veces, unha reclamación actual ante o abandono un tren do século XIX para unha comarca Ferrolterra que, ademais, agora mesmo, co pulo económico que está collendo nas últimas épocas, encara o século XXI, eu creo que de xeito moi prometedor, e, polo tanto, non pode ter esas comunicacións e onte a cidadanía de Ferrolterra, as institucións, era o que estaban dicindo. Eu agardo que se escoite esta reclamación, que creo que é indiscutible, quen ten a responsabilidade de solucionalo é o Goberno Central. O Goberno Central de agora é o Goberno Central que poida vir no futuro e, polo tanto, a Xunta de Galicia seguirá sostendo e apoiando esta exixencia coa mesma firmeza en todo momento mentras non estea solucionada. Respecto á segunda pregunta, eu xa o dixen algunha vez, sigo creendo, o caso é que cada vez con menos firmeza, que É moito mellor intentar traballar chegando a acordos e que se avance que denunciar e plantarse dicindo que nada do que se nos di despois se cumpre por parte do Goberno central en moitas cousas, ahora estamos falando de transferencias. Por lo tanto, eu teño que volver a creer nas boas palabras do ministro Torres cando fixemos, me referín a isto noutras ocasións, cando fixemos o traspaso do litoral despois da sentencia constitucional, que esta vez non iba a ser así e que lle parecía unha pretensión por parte da Xunta de Galicia razoable que se nos transferira a competencia sobre os permisos de traballo. É certo que despois hubo unhos primeiros pasos prometedores, pero é certo tamén que xa pasaron meses, non hubo ningún avance. Polo tanto, lóxicamente, a paciencia se vai esgotando e a confianza en, volvo a que agora mesmo entendo que, sobre todo algúns ministros especialmente preocupados con temas que pouco teñen que ver coa súa xestión, pero isto é un compromiso que dixeron que iban a asumir e espero que o fagan, e polo tanto que esas comisións, conferencias que formalmente están constituídas e agora teñan reunións e poidan avanzar e de xeito rápido. Insisto en que esta competencia concreta sobre os permisos de traballo creo que dentro da complexidade xurídica sinxela de levar a cabo, a temos moi pensada, moi diseñada, xa está transferida a outras comunidades autónomas, ao País Vasco, e, polo tanto, pode ser un modelo a seguir coas nosas especificidades e, polo tanto, hai que avanzar, porque que ademais moitísimos empresarios que agora mesmo, empresas, que agora mesmo teñen necesidade de cubrir vacantes, o están demandando, poderíamos xa estar atraendo persoas que queiran traballar aquí en Galicia e cubrir esas vacantes, e non o podemos facer porque, como moitos din, a burocracia actual exercida esta competencia polo Estado chega a ser desesperante e eu, sinceiramente, creo que igual que no litoral podemos axilizar moitísimo dende que temos a competencia moitos trámites administrativos que antes duraban moito máis, tamén o podemos facer neste caso. Por lo tanto, agardo que avancemos e agardo que polo menos nesto as manifestacións públicas de que se podía facer se convirtan en realidade. Hola, bos días. Bos días. Comentaba ahora mismo que si o propietario de Sargadelos, que hoxe os sindicatos, os traballadores dicían que é un neno pequeno, que actúa como un neno pequeno grande, tomaría as medidas correspondentes si non actúa. Quería saber a que se refire con medidas correspondentes e cando van a actuar, porque hoxe mismo os traballadores pedían xa a intervención da Xunta, reunirse con vostedes. É certo que cando hubo a anterior problemática hubo unha xuntanza coa Xunta, parece que se solventou. Eles din que efectivamente estuvo un tempo calmao e volve outra vez a non respetar os acordos. Quería saber cales van a ser xa esas medidas contundentes pa que este neno pequeno, como din os sindicatos, pois se sente a negociar. E logo quería preguntar con respecto a unha proposta do Miteco que ten enriba da mesa. Estas semanas hubo, fai un par de días hubo unha mesa redonda sobre a situación da antigua lagoa de Antela e volvían a falar varias organizacións de recuperar parte desa lagoa como lagoa, é dicir, e destinar algunhas dos terrenos tamén a pasto extensivo. Non sei se a Xunta coñece xa esa proposta do Miteco ou se incluso lle interesaría, bueno, por recuperar esa parte do que foi unha das grandes lagoas de España. Gracias. Sí, mire, respecto á primeira, decía antes, me parece que utilizas palabras de xeito inmediato, hoxe estaba pechado de xeito inmediato e xa. Por tanto, de todas formas, volvo a unilo con, vostede mesmo o recordaba, coa mecánica seguida na situación anterior, que ao final pois, levou un arranxo que creo que foi o mellor naquel momento. Eu prefiro pensar que isto se pode, pero se pode de xeito inmediato, por tanto, dun día para outro, volver a solucionar, senón, decía que somos autoridade laboral, as medidas correspondentes as pode detallar a Consellería de Emprego, pero lóxicamente sería dar parte á Inspección de Traballo para as actuacións subseguintes, que agardo, sinceramente, que non sexan necesarias. Respecto a segunda pregunta, non descoñezo a proposta, por lo tanto, se me permite, non sei si chegou á Consellería de Medio Ambiente, si chegou debe ser de xeito recente, eu, desde logo, non teño noticia, non teño coñecemento e, por lo tanto, pouco máis podo dicir. Moi ben, moitas gracias.